Os anticuarios de Sarria compartiron un ano máis a Rúa Porvir cos chegados de fora. A Feira de Antigüidades e Restauración de San Lázaro desafiou a choiva con música. O percorrido polas 25 carpas instaladas polo Concello comeza aquí. Nunha carpa doble, facer como un bar dos anos 30-40, en donde temos música en directo, tanto mañá como polas tardes, temos degustación de produtos da zona, como pode ser porco celta, como pode ser a torta de Sarria, que tamén se pode degustar, queixo daqui de Sarria. O son do trío santiagués acompáñanos na ruta, na que abundan utensilios en mobiliario rústico recuperado nas casas de aldea. Hai xente que ten unha casa antigua, ten un forno, e ao lado do forno quere poñer unha artesa, busca todas esas cousas que había antes, ao mellor teñen a casa peladiña e necesitan os mobles, queren esas cousas. Queren que a casa siga tendo a mesma vida que tiña cando estaba habidada por outra xente. Outros lembran o uso que se lles daba antano. En todas as casas case había algún destes, en alguna esquina da casa había. E a mí cómodo, metías aí, levantabas isto, metías aí, iba a baixar, e era comodísimo, comías aquí, comías aí, pero moi buena, moi ben. De fora chegan pezas singulares como esta, que si ve fronte a súa tenda outra das anticuarias locais. É un bargueño do século XVIII, un bargueño italiano. A característica, a construción destes bargueños suele levar sempre carei, vedes que hoxe está prohibido, pero nesa data todavía se utilizaba. Eran pezas que utilizaban para guardar documentos. Mobiliario de distintas épocas, cerámica, libros e discos de vinilo, máquinas de escribir e cámaras dos anos 30. A oferta é completa. Si aguantou 24 anos e cada ano máis, é que supón moito para o que é a comarca inteira, moito o que é para esta rúa. Estamos na Rúa dos Anticuarios, en donde ainda siguen supervivindo 5 anticuarios que todos os días están abertos para que a xente que se quede acercar poda vir a ver todas as antigüedades que temos. Eu creo que gracias a esta feira, que xa estamos na 24ª edición, síguese mantendo esta rúa aberta todos os días. Manuel Borges leva 7 anos vindo á feira, dende Barcelos. Cerâmica, que somos de Barcelos, cerâmica de Barcelos, da terra do galo, não é? Tentámos trazer o mais tradicional possível, mas depois trazemos algumas coisas também mais modernas, que é já pintadas, para decorações dentro de casa. Gostam muito dos nossos artigos e gostamos muito de vir cá. E continuamos a vir. Unha radio americana dos anos 30 é a peza máis prezada deste anticuario de Ourense. É unha joyiña para nós isto, sabes? Hubo que restaurala moito, reiniciar a caixa, hubo que a parte eléctrica tamén tiña os seus problemas, o precio sobre 1.500 euros. A Feira de San Lázaro acubilla demostracións en vivo e exposicións de traballos de cerámica. Tamén de madeira, coa Asociación Cultural Sarricanta tallando cara ao público. O final da rúa, na Casa da Cultura, sorpréndenos a iniciativa doutros artesáns. Esta é a Igrexa de Santa Marina, a carón a de Barbadelo e a do Cebreiro. Facer un monumento de cada tramo do Camiño de Santiago paso por Galicia, empezando no Cebreiro, claro está, e acabando en Santiago. Nuestras maquetas hai que empezar por ir ao monumento, ali precisamente medir, sacar un montón de fotos, facer uns planos, e despois ir facendo unha maqueta máis ou menos en cartón, para compensar que salga un pouco logo proporcionada. Doutro lado, vemos estas pezas feitas con recortes de ferros e arame. Vou aos ferreiros, recollo recortes de ferro, limpios, e é a maneira de facer todas estas figuras. E logo, as figuras que se ven de alambre, pois son feitas de alambre das pacas da alfalfa, para que os labradores traten de non tiralo en montos por aí, que se ve que se pode reciclar, que non contaminar. Estes son encaixes tecidos polas palilleiras da Asociación do Camiño de Santiago. Todos os anos participamos na Feira de Antigüedades de Sarria e sempre intentamos colaborar o máximo posible co Concello, porque eles tamén participan moitísimo en todas os eventos e todas as cousas que nos facemos. De feito, a vindeira semana celebran a 8ª xuntanza de palilleiras Vila de Sarria.